Boas noites a todos. Gracias a Parada Andamecos por estar un ano máis aquí con nós e a Fanfarria Forruxa. Un aplauso para eles. Bueno, vamos a dar comenzo ao sepelio da nosa sardiña e vamos a ler o Pater Entroido de todos os anos. Santo Entroido Don Carnal, Santa Sardiña Meca,
que estás dentro de todas as nosas almas pecadoras. Pido por todos os meus fillos, tantos que están aquí presentes como os ausentes, choqueiros, comadres, compadres, comparsas, que sempre me leven dentro do seu corazón, que nunca se olviden de pasalo ben. Amén. Un poquinho máis de brío, amén, un poquinho máis de brío. A ver, vimos de moita humedad, pero xa hai que empezar a despejarse. Santificado sea o teu nome, veña a nos a túa alegría, ganas de pasalo ben, de cantar e criticar. Amén. Fágase a túa voluntad, tanto en unha cunca de viño como nun anaco de patagillón. Danos o humor que nos fai falta cada día para esperar o entroido do ano que ven. Amén. Perdoa as críticas que facemos, aínda que nós non somos os pecadores, simplemente contamos a verdad. Así como nos perdoamos aos que nos ofenden, non nos saben entender, e a todos aqueles que non saben divertirse e nos ofenden coa súa vergoña a non disfrazarse. Amén. Non nos deixes caer na tentación de non volver a por a careta. Líbranos de ser persoas formales e normales. Solo queremos ser choqueiros, fillos do entroido. Amén. Música, maestro. Bueno, como dicen antes, benvidos a todos. Vamos a facer unha ceremonia corta, porque o frío que non nos colla. Benvidos, vamos alá. Bueno, un ano máis estamos aquí os da Cofradía do Patagillón Esgoleado para mostrar as nosas ofrendas á Raíña do noso entroido, a Sardiña Callejiña. Benvidos e gracias a todos por asistir, ás comadres, aos compadres, ás comparsas, choqueiros e a todos os familiares achegados. Hoxe, o tempo parece que nos dou unha tregua e quixo acompañarnos ás ofrendas de Doña Callejiña. Noraboa a todos os choqueiros, disfraces e comparsas por aguantar o mal tempo que tuvemos a principios de semana e por manter vivo o entroido meco. Porque con tanta choiva xa nos salen as escamas hasta nos mismísimos cogote. Pequenas e insignificantes se quedan as tormentas de Pedro, que bueno, Pedro vai ben, Pedro vañe dando. Marta ou Leonardo. A maior borrasca e diluvio que temos dentro de nós e que nos afojan son as lágrimas que nos caen pola nosa finadiña callejiña. Chegou a nosas vidas en helicóptero, coas súas perniñas que parecían dúas espiñas lambidas. Locas andaban as nenas da terceira xeneración por botar un baile no novo salón con Callejas Bois. A obra express foi a remodelación do barco dos vellos bois. Do corjo nadie se iba, mentras as cámaras andaban voando para salir na televisión. Música, maestro.
Doña Callejiña, antes de partir, deixou no seu testamento o nombramiento dos novos choqueiros maiores. Premio que damos todos os anos a aquelas persoas ou colectivos que viven, promocionan ou estuveron implicados de alguna maneira na vida do Entroido, Meco. Así como mereceron no seu día Javier Campaña, José Selec, Ricardiño, Pirri, Mañoña, Toño, Marusela, Juanita ou o Servicio de Emerxencias. E moitos que non nos deu tempo a entregarño. O primer nombramento recae en un colectivo que hoxe en día é indispensable no povo. Este premio está motivado por manter o espírito, que non deixan dormir e aburrimento dentro de nós, de recuperar a tradición dentro dos nosos maiores, enchelos de diversión, de facer os seus disfraces a man, como estamos vendo aquí en estes momentos. Porque o Entroido non ten edad para disfrutalo e mantelo vivo, porque elas son memoria e historia do Entroido, antes e dos vividos. Por todo isto, e máis, facemos entrega do choqueiro maior as marchosas de vellos tempos. Que temos o agradecimiento de que baixaron expresamente hoxe aquí a Praza do Entroido a recoller o premio. Así que van a subir ao escenario unha representación das marchosas de vellos tempos. Un aplauso para elas. Vai a fazer entrega do premio o alcalde José Cacabelos e o concelleiro Quito Parada. Ao final queren subir todas para a foto, hai que subir, aí non, non, aí. Cuidado, no me lo rompas. Bueno, estades todas, non? Bueno, vamos a fazer aquí un par de preguntas a Gerucha e a Modesta, tal, en representación de todas. Como ves, hoxe viñeron disfrazadas co disfraz que fixeron este ano, que era de bellos instrumentos e todo eso, non? Bueno,
Boas noites, queridos grovenses. Unha alegría vervos aquí en tan bonita compañía. Que contentos estamos todos. A jolla por anos de avolumirmos. Eu tamén. É unha alegría. Falas a chavala, nos chove. Pero non pasa nada, Queremos a todos. Biquiños. Buenas noches, soy Modesta. Muchas gracias le doy a mis compañeras todas, que son muy buenas, y las tres ayudantas. O sea que nada, todo muy bien, todo muy contentas. Muchas gracias a todos y nada. Entregamos o premio José, en representación de todas, e o diploma. Despois para a semana vamos a subir un momentiño a vellos tempos a darvos a todas un diploma, vale? Un aplauso. Pois nada, agradecerles o premio, o traballo que fan elas, é impresionante, todo que ben feito, fuimos facéndolo hai polo menos 2 meses, canción, tema, música, así que para elas e para nós, a verdade é que temos moita alegría, moita emoción, porque poder estar todas xuntas, e morta marcha, porque somos marchosas. Vivan as marchosas de vellos tempos. Música, maestro. Cuidado ao baixar.
marcha te levan as nosas marchosas de vellos tempos. Bueno, vamos a continuar e vamos a dar outro premio de Choqueiro Maior. E o seguinte premio é para un grande que realmente a mí dame respeto estar aquí porque é un profesional de speaker e de presentación. É para un grande que dende o seu posto de educador marcou a moitas xeracións de grovenses que con el aprenderon a vivir, a ser parte dos entroidos sempre con espírito festeiro pero respetuoso. Da súa man saíron grandes comparceiros que ainda hoxe en día perduran, demostrando que manter as tradicións da cultura e conservalas no tempo, gran parte de culpa tena a educación nos colexios e na vida social do pueblo. Presente durante moitos anos nas rúas grovenses disfrutando e participando dos carnavales e como un gran mestre de ceremonias nos festivales das comparsas. Creo que xa todos sabedes de quen falamos, e que ni nada máis, ni nada menos, e que pouco podo falar, porque só a persona del xa o di todo. Falamos de don Miguel Besada Costa. Don Miguel, si fa o honor. Fai a entrega do premio a don Miguel, José Cacabelos e Concellera de Cultura, Pili Gariñanes. Ese aplauso, ese aplauso. Reconocédelo todo, ¿no? Ben vestido normal e formalmente, como ten que vir. Bueno, Miguel, eu vou deixar de falar porque creo que che toca a ti dir 4 verbas aquí ante todos estes choqueiros que temos aquí presentes. En primeiro lugar, quero dar gracias a quen pensou en min para ser choqueiro maior no entroido deste ano, a confraría do Patagillón Espaleado. Choqueiro maior no entroido de 2026, no entroido do Grove, ollo, no entroido do Grove, non en calquera entroido, no entroido mellor do mundo, no entroido do Grove. Quero, desde aquí arriba, dar gracias aos que van alá e me inculcaron desde moi rapaz o amor polo entroido, sobre todo papá e mamá. Eu, facendo o mismo, inculquei aos meus fillos e a miña filla o amor por estas festas. Por certo, o meu fillo Rafael, que é o que falta hoxe aquí, pero está en Italia escoitándonos, naceu un 20 de febreiro sendo domingo de carnaval, o cual quere dicir que hoxe, que tamén é un 20 de febreiro, está de cumple. Rafa, feliz cumpleanos! Bueno, decirvos que todo o canto dixo usted hai un pouco sobre o que fixen e o que deixen de facer e todo eso, pois agradezcollo e dou gracias porque se me deixara facer todo eso cando foi o seu momento. Gracias. Unha pregunta do Miguel. Rafa naceu un día de carnaval. Ti que fixetes? Ao paredoiro foste te disfrazado por aí? Como? Que Rafa naceu un día de carnaval. Pero ti que fostes? Ao paredoiro cando naceu, digamos, a verlo nacer, ou largasteste de disfrazado? A ver, o disfraz que tiña que levar Miguel, que está aí, pero o das gafas, o da barba, pois puxo, levou e foi a donde tiña que ir. Eu tamén fui a donde tiña que ir. E donde tiña que ir era
a ver se Rafa nacía ou non nacía, e naceu. E pintasteñe o nariz. Pois aquel día non, pero non tardou moito, porque chegou a dicir comparseiro, choqueiro, disfrazado todos os anos, pero vamos, que foi así. Pero esos tres, Rafa, Miguel e Isabel, que por certo, Rafa é Rafael, o outro é Miguel e a outra Isabel, o sea que todos acaban en el, como Miguel. Ben, moitas gracias. Gracias a ti por... Fica moi ben. Bueno, xa non é Don, é Miguel. Así. Miguel. Son sin don, non son... Perfecto. Tal. Se queda aí. Bueno, un aplauso. Música, maestro. ¿Quieres quedar aquí arriba? Hoxe temos aquí un novo fichaje, aquí a Manolo. É Manolo aí. Vamos a facer o xuramento choqueiro para proteger o noso entroido. Repetido, cando diga prometo, repetide todos prometo, si pode ser. Alma perdida do mundo normal, déixanos convertir a túa vida aburrida en un carnaval, antes de que acabe o tempo de luxuria e de don carnal. Prometedes en protexer e defender o entroido meco de todas as persoas cheas de males de aburrimento e formalidade? Prometo. Prometedes respetar e velar pola alma do espírito da choqueira maior, a raíña do entroido meco, a nosa sardiña? Prometo. Defenderás e coidarás a seus fillos, comadres, compadres, choqueiros e choqueiras. Durante a súa ausencia, defenderei e coidarei. Acetas. En estes momentos estamos repartindo a bendición da sardiña, que son os bocadillos de patajillón que están repartindo nosos compañeros por aí. Sería, aceptas este anaco do seu corpo en forma de patajillón, que alberga o seu espírito e alma do entroido? Prometo. Comulguis nobis, eu tamén. Patajallus bobis, comeremos nobis. Viño bendito, dulce tormento, que faz fora, pasa pa dentro. Polo poder que me otorga a Santa Sardiña Meca, a raíña choqueira maior do noso entroido, declaro choqueiro maior do entroido meco a Miguel Besada Costa e as marchosas de bellos tempos. Música, maestro, e aplauso. Comer, comer, enjolear hasta fartar todo o corpo da nosa sardiña, que por entroido divino convertín en esos patajillóns. Picar en eles e trajade para dentro de vos, bandullos e contagiadevos do noso entroido. Ajardar o seu espírito dentro de vos, para que así, o ano que ven, volvémonos a xuntar. Comer, comer, non chorar de pena, chorar de alegría, gritade con nós, todos cheos de ledicia. Viva Sardiña, viva o entroido meco.
antes de enterrarse nos vosos corazóns, 4 cousiñas vos vou a dicir que non vos parezca mal, xa que estamos no entroido e é tempo de criticar. Na voz dos meus sacristáns deixo vos o sentir da nosa, deixo vos o sentir dos seus fillos do mar. Manolo e a jaibota carroña que teño detrás miña vai vos a ler as letanías que deixou a nosa sardiña Meca. Pater Mexillóns, Miguel sempre foi un gran profesor da súa escola, saíron con parceiros do mellor. Pater Arneiro, polo carnaval, na aula de vellos tempos, comen a enjolear, grelos, lacón, orellas e rexós. Mater Lura, que alegría nos dan as rapazas do Monte da Vila, porque en vellos tempos divírtense todas a escachar. Amén. Mater Xouviña, a rosa que goberno grove, pouco a pouco caen os pétalos e solo nos queda no tallo as espiñas. Amén. Pater Tiburón, Cotovelo anda nervioso con tanta dimisión, e vese negro para encontrar quen lle queira ir para a corporación. Amén. Mater Rabada, xa o di o cartel da entrada, o grove é territorio de mexadas e cajadas. Amén. Pater Camarón, Youteda di que vive moi ben coa jubilación, desde que deixou de ser encargado do mercado e floreros na corporación. Mater Platija, a esconcelleira desde que dimiteu, volveulle a sonrisa, e xa non lle doe a barriga. Pater Bogavante, miles de euros gastamos en un váter intelixente, pero non sabemos si limpar o cu con auga quente. Mater Calamar, en Confín xa podemos cajar e mexar, pero non sabemos si hai papel ou temos que pagar. Mater Marajota, Pablito ponte a entrenar para sair no Instagram, como fai Freddy Man para se promocionar e querer as listas do PP encabezar. Mater Barbuda, Calleja quedou acojonado coa marcha das nosas xubiladas, todas querían voar pa ver a lanzada. Mater Medusa, o helicóptero a punto estuvo de estrellar, xa que a Calleja non deixaban de sobar. Pater Tiburón, RPT, berran nas portas do Axuntamento, o alcalde tapa as orellas para non escoitar tanto tormento. Pater Mojama, con Delequio colouse na foto de Ferrodomi e decía que tamén quería salir no programa. Pater Arneiro,
moito gastaba o barco en Jasoi, 12.000 litros pa ir ao mexillón. Pater Rodaballo, na boda da Figueira, comeron e beberon sin limitación, non deixaron nin as espiñas para o jato lambón. Pater Caldeirón, na praza de arriba, aluga unha vivenda turística ao apalpador. Todos os gastos corren a conta do axuntamento, ahora xa non está. Pater Piardo, benvidos os novos concelleiros pola vosa incorporación. Esperemos que non o fajades mal para o ano non ter que falar de vos. Pater Longueirón, a conta do apajón, máis de un aproveitou pa andar de pendón. Pater Salmón, toda a vida cantando, soy un truán, soy un señor, pero sobre todo un gran putero son. Pater Bacalao, a ver si todos espabilades e deixades de pelear e roubar, si non queredes que os de vos se poñan a gobernar. Pater Besujo, Venezuela libre gritan en New York, o arresto de Maduro foi pa joderlles o crudo. Pater Arenques, o naranjito di que o novo Mandela, ou lle dan o premio Nobel, ou si non todos, lle subirá os aranceles e declara guerra. Pater Casapo, as vías do tren están como o gobierno, estas rompen por roubar os cartos do seu mantenimiento. Pater Dentón, tráfico quere controlarnos por geolocalización, coa baliza homologada non valen as imitacións, si non jodes un multo. Esta é a última que saleu cando facíamos os montaditos de Patajillo. Mater Rebaliza, Bagué de Castro e Patajillo, que ben senta na barrija. Viva Entroido, viva Sardiña. E por último, vaivos a dedicar unhas verbas aos o choqueiro maior do Entroido Meco, que é o que ten que proteger noso Entroido e todo iso, o alcalde do Grove, José Cacabelos. Sí, era o que me faltaba. Cotovelo e ahora choqueiro maior, bueno, vale. É o que ten o carnaval. Moi boas noites a todas e a todos, moitísimas gracias por vir hoxe aquí a este acto con que en principio rematamos o Entroido do Grove, aínda que mañán temos un epílogo que convido a todos os presentes, porque mañán en San Vicente hai comparsas, hai a quema do Bimbio, hai choripán e hai festa, ese é o Entroido, polo tanto, mañán a partir das 4 da tarde todos en San Vicente. E a partir de aí, bueno, enhoraboa, parabéns ás nosas mulleres de vellos tempos por este merecidísimo recoñecemento. Un aplauso para todas elas. E despois, por suposto, pois son dos choqueiros maiores máis recoñecidos e recoñecibles de todos nós, como é ex-don, ahora, como dicía antes, Miguel Besada. Parabéns, enhoraboa, porque desde logo
se alguén o merece, é alguén como a ti, este recoñecemento do Entroido. E, por tanto, tamén un aplauso para Miguel. E xa por último, bueno, vexo que hoxe aquí hai unha moi boa convocatoria. Igual é que estamos un pouco fartos de choiva e da casa e por eso queremos disfrutar todos das rúas. Así que disfrutemos deste último acto do Entroido 2026, que vai a ser o enterro da sardiña, unha sardiña moi moderna e ademais piloto xa deste helicóptero, e non queda nada máis que convocarnos a todos a febreiro do ano que ven, o Entroido do ano que ven, o Entroido do Grove 2027. Boas festas, bo Entroido e ata o ano que ven. Moitas gracias. Bueno, moi ben, vamos a levar o último paseo da sardiña polas calles do Grove e incinerala na Plaza do Corgo. Nora boa Miguel Besada, nora boa as marchosas de vellos tempos e un aplauso para todos. Gracias por haber asistido e vamos a pasalo ben. Música, maestro.